Hola, bos días, chicos e chicas, que tal estades? Hoxe tráigovos un conto cunha historia moi peculiar, a da vaca Marjorie. O conto de hoxe titúlase La vaca que puso un huevo. Comezamos, espero que vos guste. Marjorie é unha vaca que se sente un pouco triste. As galiñas repítenlle: "Que te pasa, amiga Margie?" "Que non valgo nin un comino", contesta desesperada. "Na bici non sei montar, nin andar solo con dúas patas como o resto das vacas. Son un animal vulgar." Esa noite, as galiñas ocorréuselles unha idea. Cloc, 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 cloquean. Na granxa, de repente, á mañán seguinte, organizouse unha boa cando, de repente, Marjorie berrou: "Puxen un ovo!" Atónitas, confundidas, as vacas non o podían crer. Ningunha delas habían posto un ovo na súa vida. Ao velo, gritou o granxeiro: "Se non o vexo, non o creo! Macarena puxo un ovo!" Súa muller Celsa non o pensa e chama á prensa. Foi, en verdade, moi sorprendente que acudira tanta xente. Ao granxeiro facíalle ilusión salir na televisión. E a vaca Marjorie recuperou a autoestima. As súas amigas as galiñas estaban de noraboa. Pero non todo era xenial. As outras vacas sentíanse fatal. "As nosas piruetas na bicicleta xa non interesan. Esta me inquieta, será unha treta? As vacas non poñen ovos, pero as galiñas si, xa vexo." E as envidiosas vacas acudiron a Macarena, ou seña, a nosa Marjorie. "Que patraña, que mentira, ese ovo é de galiña." Marjorie sentiu pena. "Demostrádeo!" retaron as galiñas. As vacas vixiaban a Marjorie mentras incubaba o ovo. Ela incubaba o ovo, pero nada, non salía nada. Non abría o ovo, non, hasta que de repente, un día, se escoitou croc, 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 croc. "Por fin! Vide, vide!" Marjorie mirou o ovo. Este sonou de novo. Croc, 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 croc. O ovo cruxiu, abriuse un pouquiño, apareceu e saltou unha cousa marrón. Unha vaca exclamou: "Marjorie, terminouse o embrollo. É un polo!" Pero o recén nacido mirou a Marjorie, dou un suspiro, tomou moito aire e dixo: "Mu".
Marjorie sorriu e abrazou o seu bebé. Xa non había dúbida, es unha vaca e chamareite Daisy. E, colorín colorado, o conto de Marjorie, a vaca que puxo un ovo, e da súa filla Daisy, está rematado. Espero que vos gustase tanto como me gusta a min. Un saúdo.